Boas, xa podemos saír á rúa. Que ledicia! Coas nosas luvas de cores e as nosas máscaras a mandar bicos polo aire. E nós, dende o salón, pensamos: como serán as máscaras dos nosos amigos e amigas? Así nolas imaginamos, pois hai para todos os gustos. Pero moito ollo, as nosas fixéronas persoas cualificadas con materiais especiais e non se pode respirar a través delas. Quen sabe, se cadra algún gran deseñador pode inspirarse para facelas de verdade. A algúns dalles igual quen lles sopre. Hai quen pasaría o día cantando. Tamén quen está moi tranquilo. Quen se encheu de larpeiradas. E quen comeu o que quixo. Por iso é moi importante lavar os dentes. Mira que as mentiras teñen as patas curtas e o nariz longo. Ou quen precisa os dentes para outras cousas. Ai, quen logo se anoxa. Pero tamén quen nos fai rir a cachón. Quen desfruta da vida sorbendo nos espaguetes. Quen nos convida a pastel de amoras. Mesmo quen lle ten medo aos crocodilos. A vida é un agasallo. Pero o mellor de todo é poder mandar bicos polo aire.